Boas tardes. Benvidos á sesión plenaria extraordinaria urxente expediente 2024/G010/000005. Señora secretaria, orden do día. Como primeiro punto está a aprobación da declaración de urxencia. A urxencia xustifícase pola necesidade de adoptar para xustificar a subvención do plan concertado da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia antes do 28 de febreiro. Recordo que a urxencia tense que aprobar por maioría absoluta. Ben, votos a Queríamos intervir. Sí. Ben, unha vez máis, vemos que o Goberno bota man do procedimento de urxencia para unha aprobación, tanto na comisión como na convocatoria de pleno, non se respetan as 48 horas que proceden. O plan concertado trátase de un plan que sae todos os anos. É moi fácil saber, por parte dos técnicos municipais, cales son as previsións que hai que ter para a aprobación dese plan. Entonces, insistimos o Goberno que, a pesar de que lle apoiamos na urxencia e que imos apoiar a aprobación destas facturas, que non pode adoptar como algo, como norma, o que ten que ser unha excepción. Vale? O plan de obras e servicios que trouxo no último pleno tamén era urxente por un motivo de que lle faltaba un técnico. Agora volve a ser urxente, pois nós estamos en desacordo con esa maneira de proceder, porque achegámonos a ver o expediente e resulta que, a pesar de que é un expediente sobre facturas, pois vemos que non estaban as facturas. As facturas non estaban no expediente. Tuvemos que pedir que se incluíran no expediente as facturas e pasar dunha forma un pouco apresurada a miralas máis tarde, porque como non había 48 horas ata o pleno para consultar a documentación con detenimento, pois vemos o que pasou. Entonces, insistimos en que o procedimento de urxencia non pode ser a norma para o proceder do Goberno do Concello de Ponteceso. Ben, alguén máis quere uso da palabra? Sí, bueno, máis ou menos dicir o mesmo. Dicir que hai 2 semanas convocounos, ou polo menos a PIN, supoño que os outros grupos por separado, a cada un de nós para contarnos que o das facturas, o que se debía das facturas, 1.140.000 euros, e que iba a haber unha comisión informativa e un pleno extraordinario. Non entendemos esta urxencia porque, primeiro, a ver, levamos case un ano, as facturas estaban, a moitas estaban aí, e entón non entendemos que despois dun ano haxa unha urxencia terrible para convocar un pleno extraordinario dun día para outro. E, ademais, sin saber se hai, podíase esperar un pouco máis, non sabemos se hai remanente, se hai superávit do ano pasado, etc. E, se nos fixamos no tema da urxencia da tramitación, e non sei se é un erro, supoño que será un error debido a estas urxencias de facer o curso, vemos que hai unha diligencia de intervención, fala dunha factura en concreto, unha factura de 1.160 euros, e fala de que o Concello non pode ter esos gastos protocolarios. E entonces, mira, claro, a ver eso, xa miras que pasa con esa factura, e esa factura pon pois unha serie de obras, bueno, de limpeza de cunetas, etc., en dúas parroquias en concreto do Concello. Por lo tanto, vese a falta total. Bueno, primeiro, para vir ao pleno, creo que hai que ler primeiro os documentos e despois non meter estas patas, bueno, porque eu entendo que é unha metedura de patas, non sei a que ven un acto protocolario con a limpeza de cunetas. E isto dos extraordinarios, volvemos á época do PP antigo, non estamos no PP moderno, estamos no PP antigo, na que o 90 e pico por cento das facturas chegaban ao pleno en extrajudiciais
E era a cousa normal, é dicir, non había... Quedaba todo o mundo mirando cando falábamos de que un extrajudicial non se podía facer así e había todos os plenos extrajudiciais. E agora, pois non sei a que ver. Bueno, perdón por esta introducción. Fátima, quere... Roberto, quere ter a súa palabra? Juan? Ben, pues procedemos á votación de urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben. Señora secretaria, segundo punto do orden do día. Ditame da Comisión Especial de Contas do 23 de febreiro da aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2024. O ditame na súa parte dispositiva di, primeiro, resolver a discrepancia formulada, deixando sen efecto a suspensión na tramitación do expediente. Segundo, aprobar conforme ao artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990 e na base número 11 de execución do Orzamento Municipal prorrogado para o ano 2024 o recoñecemento extrajudicial de crédito expediente REC 1/2024 correspondente ás facturas que se relacionan a continuación por un importe total de 387.386,67 euros. Terceiro, que unha vez aprobado polo Pleno da Corporación se dea traslado da presente resolución aos servizos de intervención de tesourería para que realicen as anotacións contables necesarias e procedan ao seu pagamento. Ben, neste importe de 387.386,67 van 3.599,75 de Adrián Varela Bermúdez, 1.270,50 Arta Comunicación, 1.310,43 Carlos Busto SL, 6.049,31 Construccións López Cao SL, 9.270,11 Construccións López Cao SL, 6.352,50 David Rojo Novo, 4.319,70 José Antonio Calvo Rodríguez, 13.222,27 José Antonio Calvo Rodríguez, 7.526,43 máis por vir xestión social, 1.161,60 René Rial Regueira, 10.725 Kogami, 10.725 Kogami, 4.039,98 Senex City, 34.027,60 Senex City, 4.327,62 Senex City, 3.590,06 Senex City, 33.277,88 Senex City, 36.169,71 Senex City, 18.450 Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, 34.868,36 Top Rescue, 34.868,36 Top Rescue, 16.871,78 Top Rescue, 40.298,69 Carlos Mallo Ares, 27.605,13 Carlos Mallo Ares, 155,22 Instituto Galego do Solo de Vivienda Solo, 155,22 Instituto Galego de Vivienda Solo, 6.534 Ricardo Antelo Parga, 57 euros Grupo Romar Mato, 157,30 Henry Grisales, 213,35 VSM Sistemas e, por último, 16.497,25 Senex City, que se fan un total de 387.697,11. Moi ben, agora procedemos ao debate. Señor Iroa, ten turno da palabra. Ben, quixera recalcar varias cousas. Primeiro, trátase de pagar facturas de outras anualidades. E non sei cales son os criterios para escoller estas facturas que van e non outras. E vou poñer un exemplo, un par de exemplos. Nunha factura, nunha cafetería de Ponteceso que non está neste listado, unha cafetería de Ponteceso por unha serie de bocadillos para nenos, ano 2020. É dicir, hai 4 anos. Leva aí 4 anos sin pagar. E o total son 704,66. Podemos discutir agora
de quen foi a culpa, se foi do anterior equipo de goberno, se foi deste, esa parte agora non estamos para dilucidar. O que estamos para dilucidar é que hai unha empresa de Ponteceso, en concreto, unha cafetería, que leva 4 anos sin cobrar 704,66 euros dos bocadillos, que supoño que se ganaba algo, pois, nos 4 anos ali lle quedaron, sin cobrar. Ben, e agora pasamos a outra factura. Hai unha factura que ven neste listado de 3.599,75 euros. E o concepto que é o que nos mandan a nós, pon exactamente traballos realizados nos meses de setembro, outubro e novembro do 2023. Un autónomo, e con este título, pois podemos pensar calquera cousa. Traballos realizados no setembro, outubro e novembro de 2023. As facturas moi explicativas do traballo feito e de por que se escolleu esta factura e non outra. Que vai pasar agora? Na comisión falábamos de onde se iban a quitar os cartos, se era do remanente ou non. Xa me contou outro día que era de gasto corrente. Que vai pasar agora? Pois o gasto corrente deste orzamento que aprobamos aí outro día, é dicir, o orzamento dentro dos 15 días de entrar en vigor non vale xa. Acabamos de quitarlle 400.000 euros de gasto corrente. Por lo tanto, cando haxe comprar unha bombilla, pois volveremos a esperar ao ano que ven para pagar as bombillas e volverá a haber pois outro extrajudicial. Ben, cales son os criterios para pagar unhas facturas e outras? O Concello ten aí unhas deudas e ten unhas facturas e estamos esperando a que as persoas ás que se lle deba diñeiro veñan a pedirlle ao señor alcalde, é dicir, clientelismo puro, é dicir, págame estas facturas, non as pagas, cando pois son facturas que hai aí e que, se están ben, se son facturas correntes, normales, pois hai que pagalas, non queda outra. E se non están ben, se non se está de acordo, hai outra forma que é ir ao xulgado. Falou varias veces de que hai unha serie de facturas que non veñen aquí, dun abogado, dun bufete de abogados, e están aí sin arreglar. O problema é, se non se está de acordo, denúnciese. Se se está de acordo, páguese. O que non podemos estar un ano, porque leva casi un ano, señor alcalde, leva un ano con unha serie de facturas aí e nadie sabe nada. E os empresarios, a xente ao que se lle debe cartos, veñen por aquí e están intentando chegar a un acordo con vostede para que, despois, claro, vostede lle diga que gracias a min pagou. E non son cartos seus. Repito, non son cartos seus, son cartos do Concello e debería ter, pois, unha lógica para pagar estas facturas. Non, esta sí, esta non, esta sí porque me cae ben un home e outra non porque non me cae. Ben, nós ímonos abster, por suposto, nunca votamos en contra destos extrajudiciais, cada can que aguante do seu problema, é dicir, estas facturas que están aquí, pois, as que están aquí, e máis as que están sin pagar, moitas son este caso do equipo anterior e o do de agora, pero non é que sexan deles, son do Concello. E temos que amañalas dun xeito, hai que pagalas. Se se debe 1.140.000, con arreglar 400.000, non arreglamos nada. Se hai que pedir un préstamo, habrá que facelo. Se hai que denunciar as empresas que se cree que non están ben as facturas, pois agora hai que denunciarlas e nada máis. Moi ben. Fátima, ten uso da palabra. A min pareceme que este recoñecemento extrajudicial pareceme que deixa claro que estamos ante un goberno que comete un pouco, que goberna dende a temeridade, un goberno temerario. Temos na relación de facturas de 1.100.000 e pico euros, temos unha chea de facturas de enerxía, de electricidade, non ven ninguna aquí. Non sei se pretende deixar que se corte a luz, pois non sei, nas escolas, por exemplo, podese permitir que a suministradora faga un corte na escola infantil, igual que xa se deixou noutros
noutras ocasións que se cortara outros servizos, pois se cadra vaise dar lugar a isto. Non sei por que non se incluiu ninguna factura de electricidade cando son servizos básicos, pois, por exemplo, iso, para as escolas, para os centros de ensino. Pareceme unha temeridade. Logo, hai algúns meses, eu comecei a preguntarlle polo contrato do SAF, porque sabía que a licitación estaba vencida dende setembro. Díxenlle que isto podía supoñer un risco para as arcas públicas. Vostede tratoume de mentireira. E aquí estamos hoxe con esta urxencia para que non se perda unha axuda, precisamente porque o servizo de axuda no fogar está sen pagar de outubro, novembro e decembro, que non sei tampouco como deixa iso na preocupación deste goberno polas persoas maiores cando está sen pagarse este servizo durante 3 meses. Logo, outra temeridade, aquí queda de manifesto que isto é un chanchullo. A limpeza de ríos, leva vostede presumindo 6 meses de seguir os procedementos, pero vostede o que fai é cubrir expediente, o mesmo que vimos coa contratación a famosa contratación en Sogama. Aquí volve a demostrar que simplemente tenta cubrir o expediente. O contrato da limpeza de ríos, na súa tramitación administrativa, incluía un recoñecemento de crédito en 2023, por un importe de 4.477 euros. Porque era un contrato que comezou o 15 de novembro, cunha duración de 6 meses, dos cales entendíase que 2 deles corresponderían a 2023. Neste recoñecemento extrajudicial, daquel contrato que comezou o 15 de novembro, ven unha factura de 4 de xaneiro polo importe total, polos 13.222,47. Isto que deixa de manifesto é que aquí fixose un chanchullo. Buscouse a forma de conseguir que saíse o contrato adiante, retorceuse a normativa. Non podemos decir que se estea cometendo unha ilegalidade, seguro, pero dista moito que sexa legal non quere dicir que sexa moral, xa o comentábamos no outro pleno extraordinario. Logo, sobre esta factura tamén que comentaba Eiroa, este autónomo ten outras 2 facturas por conceptos similares, pero máis antiguos. Se o criterio é tentar reducir o tempo de pago a proveedores, se cadra había que pagarlle primeiro a máis antigua, non a máis nova. Iso pode ser traballos realizados durante os meses de setembro, outubro e novembro. Se vostedes estaban traballando seguindo os procedimentos, non tiñan recoñecemento de crédito para esta factura, para deixala pagada antes de cambiar de ano. Eu non sei se realmente estaban procedendo como divulgan que o estaban facendo. E logo, preocúpame moito non saber que partidas se van minimizar. Pareceme unha temeridade e unha mala xestión. Xa sabemos que o Partido Popular adoita chamarse que son bons xestores, pois isto non o parece. Preocúpame non saber en que partidas se vai minimizar estes cartos, porque eu estaba revisando o orzamento para 2024 que aprobaron a primeiros de ano, o día 2. Claro, non sei, se cadra vai terminar saindo das transferencias correntes, se cadra hai que ir avisando as asociacións de que non van a ter subvencións tampouco. Don Roberto Andrade. Estamos ante un recoñecemento extrajudicial de crédito que conta con un informe da interventora con reparo de carácter suspensivo por varias causas nas facturas. Entre elas, algunhas por omitir aspectos necesarios no expediente, ausencia de toda a tramitación administrativa e o incorrecto emprego da modalidade de contrato menor. Hai facturas que adolecen de defectos e anomalías, algunhas de carácter grave, como son as de axuda no fogar e a do servicio de socorrismo, pero que están debidamente xustificadas por quedar deserta a licitación no primeiro caso e na segunda pola premura na contratación, debido á neglixencia do anterior goberno que deixou licitar o servizo
a escasos días da apertura da tempada de verán. Por outra parte, estas facturas corresponden a servicios, suministros ou obras efectuadas, consentidas, recepcionadas, realizadas no beneficio do Concello e axustadas ao precio do mercado. O Concello ten que pagar as súas facturas, ten que cumprir co período legal de pago das mesmas e non pode enriquecerse se xusta causa a costa dos empresarios. Por iso, non nos imos opoñer ao seu pago, pero debido aos defectos e anomalías que figuran nas mesmas, o noso voto será a abstención. Moitas gracias. Juan. Lois García Carballido, temos o... Moi ben. Pois, antes de nada, quería dar a benvida á interventora, a Ponteceso, que teña unha satisfactoria estancia aquí e moitas gracias polo servicio ao Concello, a vida conta de que estamos sin interventora. Agora sí que, como antes non me contestou o alcalde, queríalle pedir, aparte de que non faga as cousas por urxencia e que teña as facturas nos expedientes cando sean comisións de facturas, pois que faga as comisións informativas o día que veña a interventora o Concello. Porque no ámbito dunha comisión é onde se poden tratar todos estes temas que están falando os concelleiros que me precederon, BNG, APIN adiante, sobre si as facturas teñen informes favorables ou non, ou sobre o carácter suspensivo. Entonces, de verdade, alcalde, nos sabe que conta co PSOE para aprobar o pago de facturas. De todas estas facturas, só hai unha que se iniciou na etapa anterior, que é o arranxo do cruceiro de Corme Aldea. Temos uns fantásticos proveedores aquí, artesáns, neste caso un artesán da pedra que traballa moi ben, e creo que foi moi satisfactoria esa reparación do cruceiro que foi danada por un accidente de coche e, como sempre, que fai intervencións este artesán, creo que queda mellor do que estaba antes. Entonces, nós non podemos absternos nin podemos mirar para outro lado. Sabe o alcalde que ten o apoio do Partido Socialista para que o Concello funcione. Agora ben, hai cousas polas que lle pedimos aclaracións e que nos conteste. A facturación das limpezas, non? Cos traballos de pala. Trátase de horas, tantas horas de pala. Eu, polo que teño entendido, as administracións, cando fan facturación de obras ou de servicios que implican maquinaria e todo iso, sempre as certificacións son en metros cúbicos, metros cuadrados, metros lineales, precio por metro lineal, de excavación, nunca son en horas, porque o tema das horas non sei como se pode controlar. E, desde logo, en todas as facturas que trae, a única que trae unha certificación é a dos asfaltados. O asfaltado que se fixo en Vilasuso e o que se fixo na Campara. De todas estas facturas, a única que ten un certificado dun técnico é esa. As demais van todas sin ningún tipo de certificado. Despois vemos que o alcalde está collendo como práctica realizar contratos menores por cousas que tiña que licitar en procedimento aberto. Son moitos procedementos, como a limpieza viaria, como a comunicación, como o mantemento de pistas, moitas cousas que está sacando desde que empezou o seu goberno en contrato menor, con oferta a 3 empresas, é dicir, de forma pechada, que tiñan que ser en procedimento aberto, porque son contratos recurrentes. E vemos que non hai ningún informe, por exemplo, de secretaría sobre esos contratos menores, porque xa consultamos algún expediente desos e vemos que agora, efectivamente, no informe de intervención fai referencia a este feito. Polo tanto, tamén lle pedimos que nos explique este tema. Despois, no tema do SAF, aquí o que se trata non é de botar culpas a uns ou a outros, é dicir, hai un contrato vencido, igual que hai un contrato vencido de Kogami, vale, da xestión do punto limpo. Pero o contrato de Kogami non lle sube vostede o prezo, traeo a aprobación no prezo que tiña o contrato. En cambio, o servicio de axuda no fogar súbelle 2 euros por hora. Si estaba xudicado en 17 e pico, agora traeo a 19 e pico. É dicir, que hai unha subida do precio que non está soportada por informes nin por nada. En todo caso, o correcto sería que lle pagara as facturas ao precio de contrato, que a empresa reclamara pois que os seus costes son maiores,
E despois vía, non sei se contencioso ou como fora, que se lle pagara a empresa. Pero, se todas as empresas que teñen o contrato vencido co Concello de Ponteceso, que son moitas, pois a auga e o saneamento, pois o Cogami, bueno, moitos servicios que están por licitar, non? Se todos lle subimos o precio artificialmente, pois isto vai a ser un descalabro. Entonces tamén lle pedimos que nos explique a que ven todo isto. O tema das facturas anteriores, evidentemente, a orden de prelación, eu creo que sempre hai que pagar antes as facturas anteriores que as facturas posteriores. Con respecto á reunión que di José Manuel de Apin, que celebrou cos grupos da oposición, a nós non nos convocou. E iso que sabe que nós no tema dos pagos e no tema dos modificativos de crédito apoiamos este goberno. Ten que ir terminando. E xa remato, apoiamos ao goberno en todas as iniciativas que levaron a cabo. Entonces pedímoslle que nos explique todos estes temas que lle estamos planteando. Moi ben. Dos 387.000 euros que traemos hoxe aquí nun extrajudicial, top rescue son 86.608,50, un 22,33 deses 380.000. Mallo Ares, 67.903, un 17,51. O Punto Limpio, 21.450, o 5,53. Senes City, 130.000, o 33,77. E Guardería, 18.450, o 4,75. Representan un 84% das facturas que traemos hoxe aquí. Un 84%. Fora dese 84% quedan facturas con contrato ou con retencións de crédito. Construccións López Cao 2 veces e servicio de limpieza viaria, servicio de limpieza de ríos e limpieza de cunetas. O sea, a única factura que este goberno municipal non sigue o procedimento ao pé da letra é Adrián Varela Bermúdez. A única de 387.000 euros. A única. Entonces, non nos podes vir aquí, señora Fátima, non me pode vir aquí falando de chanchullo. Non me fala de chanchullo. Xa lle dixo unha vez, nunca me fala de chanchullo. Non permito que me diga chanchullo. Vale? Non. Todas as facturas que hai neste extrajudicial veñen de contratos anteriores, vale? De contratos anteriores, e todos os que nós puxemos aquí, todos teñen un contrato menor ou todos teñen unha retención de crédito. Menos esta. Menos esta. Entón non me diga chanchullo. Vale? Despois, reducir período medio de prazo. Se iso fora o que buscase, se fora a buscar a reducción do medio, a reducir o período medio de pago, faría o fácil. Iría as facturas máis antigas, empezaría a pagar 200 e pico de mil euros en luz e deixaría liquidado toda a luz. Eso sí, os proveedores locales, como ustedes din, porque por un lado din unha cousa, por outro lado contradícense, os proveedores locales quedarían sin cobrar. E despois, xa lle dixen usted iró outro día, na calle, chamei e aclareille un error que tivo na comisión, aclareille, dixo, oye, equivoqueime, chamei a interventora, pregunteille, vale, deixeme falar. E aclareille na calle e dixen, oye, mira, que cometí un error na comisión e non vai isto como che dixo, vale, aclareicho personalmente, vale, pedinche disculpa, dixo, oye, joder, tive un error que che dixo que era dunha maneira cando era doutra. A autorización para tirar e as cantidades hasta onde tiramos sempre están ca autorización de interventora. Sempre lle dixo a interventora hasta que punto podríamos chegar. Non tomei decisións, cheguei aquí e dixo, non, hoxe vamos a pagar 387.000 euros. Non, non o fixon así. Fixon concordando ca interventora como tiñamos que facelo. Vale, e que fixemos? Todas as facturas desde o 19/6, que foi o día que nos entramos aquí, todas as facturas as pagamos. Todas as facturas anteriores ao 19/6 vámonos a mirar unha por unha. E hoxe mantivemos unha reunión, vale? E vámonos a mirar todas. Pero todas as do 19/6 para adiante, claro que as deixamos pagadas. Moi ben.
Alguén máis quere ter uso da palabra? Sí. Sí, pode o ter. Un minuto solo, decir, a ver, por suposto que sí, que me dixetes que era do presuposto, que foi o que dixen hai un momento cando falei eu, que sí que eran do presuposto, que iban contra o presuposto deste ano, non, aí non teño nada que dicir, pero o que non entendo é que as facturas sexan do 19 do 6, é dicir, isto é o Concello, non é o señor Mato e o Partido Popular, é o Concello o que debe escar. E non se pode dicir, non, o de antes, pois, é de que non paga. Entonces, levamos un ano con esta historia, e dicir que estades mirando agora as facturas, cando levamos un ano dicindo que hai que pagar estas facturas, pois non ten moito sentido. O tema da reunión cos grupos, pensei que chamara a todos os grupos, eu non sei se metín a pata, non me preocupa nada, sei que a min chamaronme para falar deste tema e cando me mandaron o total da deuda. E en esa deuda precisamente hai esas facturas das que falaba antes, puxen ese exemplo da cafetería porque é curioso que este unha persoa que lle vendeu os bocadillos para uns rapaces que este 4 anos esperando para cobrar 700 euros e dicir que quere que se lle pague aos empresarios locais, bueno, pois isto non ten moito amaño. Hai que pagar todas as facturas, non as que cando entrei eu, as outras son facturas do Concello. E hai que pagalas, non queda máis. E se hai que pedir un préstamo e hai que facer o que haxa que facer, hai que facelo. E se non, volvo a dicir, se hai que ir ao xulgado, hai que ir ao xulgado. O que non podemos estar un ano mirando para as facturas e dicindo que facemos con elas. Moi ben. Fátima, ten uso da palabra? Sí, bueno, aclarar que eu non falei de pago a proveedores locales nin estranxeiros, a min pareceme que hai que pagar a todos os proveedores por igual, e o da luz dixeno eu, non digo que tiveran que vir aquí todas as facturas da luz, pero entendo que igual podía vir algo para que evitar que esteamos en risco de que corten ningún suministro, dende logo nos centros de ensino pareceme moi importante. E volvo a dicir que sí, que o procedimento eu falei de chanchullo no tema da limpeza de ríos, volvo a dicirlo, había retención de crédito de 4.477 euros, que era o 33% do contrato. Entendíase que serían 2 meses no 2023 e 4 meses no 2024. Cal é a miña sorpresa cando pregunto por isto o venres na Comisión de Contas, dime vostede que xa se rematou o traballo, que o traballo xa está rematado, que o que estaba para facer en 6 meses fíxose nun mes e medio. Pois a mí isto pareceme un chanchullo. Roberto, quere ter a súa palabra. Juan, Lois, queres volver a ter? Ben, eu quería que o alcalde que nos respondera a petición de aclaracións que lle fixemos, porque subiu a remuneración do servicio de axuda ao fogar do contrato vencido en máis de 2 euros hora, porque está facendo contratos menores por servicios recurrentes que tiña que licitar en procedimento aberto, di que teñen retención de crédito, pero que unha retención de crédito non lle dá legalidade a un contrato de servicios nin de obras. O que lle dá legalidade é que teña os informes favorables de intervención, de secretaría, e no caso das obras e dos servicios, pois que haxa algún tipo de control técnico, como que lle dixen, da facturación que non sexa en horas, porque se é en horas, aí que as facturas é o que dicía antes José Manuel. Eu cando vin as facturas ponía horas de pala a tanto hora, xa estaba. Non había nin ubicacións, nin había planos, nin había un desglose da factura. Entón, quería que me respondera esas cousas. Mire, nós non vamos a facer como outros grupos que se absteñen ou votan en contra, porque se facemos todos así, que pasaría cos servicios? Vale, un pouco o bloqueo, que é o que pasaba na legislatura anterior. Nós non optamos polo bloqueo, pero sí que lle estamos pedindo aclaracións, xa que non puidemos ter unha comisión informativa con tempo suficiente e coa presencia de intervención para comentar todas estas cousas, xa que está licitando
entre comillas, en procedimento cerrado, pechado, en contratos menores, algo que tiña que ir en procedimento aberto. E que estamos aprobando facturas un pouco como acto de fe, porque efectivamente só as de asfaltados teñen un informe técnico, pois pedimoslle aclaracións, alcalde, díganos por que a Kogami ou a todas as empresas que traballan para o Concello non lle sube o precio e, en cambio, o SAF sí que lle sube o precio máis de 2 euros. Ben, en primeiro lugar, quero agradecer ao Partido Socialista o seu apoio nos pagos, pero, ao mesmo tempo, quero lle recordar que usted está se queixando que nós estamos sacando contratos menores. Ustedes, varios das facturas que nós nos encontramos aquí, vale, é que non teñen nin contratos menores nin retencións de crédito. E nós empezamos facendo contratos menores, cando entramos aquí fixemos 2 ou 3 contratos menores, e agora usted sabe ben que estamos no proceso de licitar auga, no proceso de licitar en aberto luz, no proceso de licitar aberto o SAF, estamos con varios procedimentos abertos. Entón, non me pode falar usted de que estamos facendo menores indiscriminadamente cando xa temos 3 contratos lanzados en aberto. Vale? Usted sabe que o contrato SAF se lanzou en aberto con máis diñeiro deses 2 euros que me está reclamando e quedou desierto. E quedou desierto. E volvémoslo a ter que sacar agora con máis importe. Entón, non me fale de que é igual o contrato do SAF co contrato de Kogami. Creo que sabe ben que Kogami se acercou a usted antes de marcharse e volviuse a acercar a nós. E dixemos que nos sentaríamos con eles no seu momento, pero que non había revisión do precio. Tal como lle había dito usted antes tamén, que non lo dixeron a nós, que lle había dito usted que non había revisión de precio. Entonces, que a min, que me achaco a subida do SAF, non me preocupa. Vale. Está demostrado que sacamos o SAF e o SAF quedou totalmente en desierto. Volvémoslo a sacar agora estes días con un novo precio. En canto á legalidade, vou dicir, nós, todas as facturas que veñen nosas aquí, todas, menos unha, están na legalidade. Todas menos unha. Contratos menores, retencións de crédito, todo como nos mandou a intervención. Entonces, a mí non me fale de legalidade. Ben, procedemos a súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois, sin outro punto de orden do día, dáse por terminada a sesión.